Ana, cantadísimas de que estés aquí con nós. Moitas gracias por invitarme. Bueno, é un placer ter por aquí a alcaldesa de Barreiros. Gracias, o placer é meu. Bueno, imos comenzar coa pregunta máis sinxela, pero tamén un pouco máis complicada. Quen é Ana Hermida? Como traigo ventaxa, que xa sabía que me ibas preguntar, mira, Ana Hermida intenta seguir sendo Ana de Roque. Intento seguir sendo a filla pequena de Julia de Vicente, pero é verdade que supoño que, bueno, pois por unha cuestión vital, cada vez son máis a mamá de Xandre ou a mamá de Bruno. Cada vez dirixes a mí máis a xente así. Bueno, contanos, como foi o teu paso a paso ata chegar a ser alcaldesa de Barreiros? Imaxinabaste algún día neste posto? No, a verdade é que non, porque, bueno, eu empecé en política moi nova, na época do instituto tomei consciencia e tomei tamén contacto co nacionalismo, bueno, sobre todo vinculado á defensa da lingua, e falo, pois, por ideoloxía, no meu caso, pois eso, por unha defensa moi forte do uso galego, pola conciencia da necesidade de traballar na normalización da lingua, e a verdade é que os pasos foron chamando uns a outros. Empezamos, pois eso, no instituto, despois na universidade tomas contacto co movimento estudiantil, tamén en Galiza Nova, na organización juvenil do BNG, e, bueno, pois a vida e os pasos políticos van te levando hasta que che propoñen encabezar a candidatura do Bloque no teu concello e, obviamente, non había alternativa, non había opción de decir que non. Moita trayectoria tamén. Sí. Bueno, e antes de chegar ao Concello, mencionas que estiveches na universidade, que estudiaches? Dereito. Dereito, e tes unha oposición, verdade? Sí, bueno, aprobei varias oposicións, todas elas para postos temporais ou interinos. No proceso de consolidación que se levou a cabo neste tempo no que eu son alcaldesa, non me presentei a ningún proceso de consolidación, co cal a miña praza saiu a oposición, sacou outra persoa, co cal agora mesmo estou aí en stand-by. E como é ser alcaldesa de Barreiros? Como foi ese momento? Pois foi emocionante. A primeira muller, A primeira muller, a primeira vez nacionalista, o Bloque... despois de 40 anos de gobernos de dereitas. Moitas novas de golpe. Sí, demasiadas, moito cambio. Encima eras moi noviña. Bueno, non tanto, A ver, acostumbrados ao que estaba en Barreiros, máis tradicional e tal, sempre un perfil característico, como que verte a ti aí foi Sí, distinto. de feito, eu creo que, bueno, que os primeiros meses, incluso os primeiros anos, incluso socialmente costaba verse como alcaldesa de Barreiros. A min tamén me costaba, quero dicir, non acababas de crelo, era unha situación un pouco... Sí. Pero bueno, ao final vaste acostumbrando, vas vendo tamén pois eso como son as dinámicas, a xente tamén vai cambiando a perspectiva en función de como te ve, de como respondes, e a verdade é que, bueno, é un traballo intenso e duro, porque Barreiros non é un concello fácil para gobernar, pero que tamén ten momentos de alegría e de orgullo. Pois sí. É que xa son 6 anos que levas no Concello. Que, mirando cara atrás, que o que diríais do que te sintes máis orgullosa? Mira, do que me sinto máis orgullosa é do equipo de goberno que formamos. Somos 6 persoas traballando por Barreiros, dende o primeiro momento tendo moi claro que o noso obxectivo era sacar a Barreiros das cousas negativas todas polas que se coñecía, empezar a traballar con outras dinámicas, escoitar a xente, e eu sinto-me especialmente orgullosa de que, aínda agora, antes de vir para aquí, me decía unha persoa, é que agora vas ao Concello e tes con quen falar. Tes quen te atenda. E eu creo que iso é o fundamental, que a xente vexa que o Concello é a súa casa, e unhas veces resolveremos, outras non, faremos as cousas ben, equivocarémonos, pero facemos as cousas con un obxectivo claro, que é iso, traballar por Barreiros, e, sobre todo, ter integridade e ser honestos e honrados. E iso define o goberno municipal agora mesmo na súa totalidade. Pois sí. E despois, como persona, como cambiou Ana Hermida dende, por exemplo, o primeiro ano que era alcaldesa a ahora? Que cambios houbo en ti? A nivel de xestión... Mira, houve un cambio moi importante a nivel mental. O primeiro ano costábame creer que era alcaldesa. Eu son unha persoa que me gusta moito traballar en equipo,
non asumo o papel de xefa ou de cóstame. Son unha persoa que me gustan as decisións consensuadas, que me gusta falar coa xente, e moitas veces, pois obviamente, na posición que tes, no cargo que tes, pois tes que tomar decisións que as tes que tomar e punto, e despois trasladalas. Entón, eso sí que foi evolucionando, así que me fun como metendo máis no papel, por decirlo así. E despois aprendín a xestionar as cousas e a mirar as cousas con perspectiva tamén, que é importante, porque senón cómete todo. Sí, en ocasións hai que mirar as cousas desde outro punto de vista para poder saber por onde tirar. Exacto. Bueno, Barreiros ao teu aire foi o lema de Barreiros durante moitísimos anos. Crees que agora xa non está tan ao teu aire? É dicir, está ao seu aire e agora xa ten un camiño un pouco máis encarrilado? Mira, o Bloque fixeron a campaña fai moitos anos, eu son malísima pas datas, pero deu ser a principios do 2000 ou por aí, que era BNG, imos darlle outro aire. Eu creo que agora ese é o lema, non? É verdade que definiu moi ben no seu momento o teu aire, foi moi ben escollido, pero bueno, creo que chegado o momento, a xente tamén está vendo que non todo pode ser o teu aire, que hai que ter unhas normas de convivencia mínimas. Eu creo que que estamos noutro aire. Que se marcou un antes e un despois, eu creo. E un gran titular destes últimos anos é o milagro económico. Poderíanolo describir? É difícil de describir. Eu non lle chamaría milagro, porque, bueno, non creo que seña cousa de santos o que pasou, pero sí que é verdade que chama a atención, sobre todo porque vimos eso, dunha xestión de moitos anos de descontrol de gasto, de gastos, bueno, pois sin priorizar determinadas cuestións, dunha débeda importantísima en Barreiros. Se facemos un pouco de memoria, no ano 2012 pedírase un crédito daquel de pago a proveedores de 2,5 millóns de euros que eran para pagar facturas que había atrasadas. En teoría, nese momento quedas a cero, comenzarías a subir, pero o problema foi que no 2019, despois de ter ese crédito de 2,5 millóns, no 2019 volvía a haber unha débeda de máis de 1,5 millón de euros de facturas sin pagar cando chegamos. Entón, o problema é que tiñas débeda e que tiñas furado. E tuvemos que estar traballando, sobre todo os 4 primeiros anos, que foron duros, tuvemos que estar traballando, como decía eu, para ir enchendo o furado. Que eu sempre o digo, os concellos poden endebedarse, eu son unha defensora da débeda pública, eu creo que as administracións non son empresas, non teñen que dar beneficios, pero sí que tens que poder traballar. E se todo o que xestionas é para tapar furados, nós cando chegamos, contou sempre, porque é moi significativo, o primeiro convenio que asinamos co Medio Rural da Diputación foi para comprar desbrozadoras. Nun concello no que non hai desbrozadoras. Un concello encima moi rural. Claro, o sea, con moitísimos kilómetros, 72 kilómetros cuadrados, con moitísimos camiños, pero é que non había ferramentas para facer o traballo. Que eu, se tes unha débeda e tes unhas grandes infraestructuras, o concello está ben, non teño absolutamente nada que decir, pero non era o caso. Entón, bueno, o milagro é xestionar, pois eso, sabendo que é o que necesita o concello, sendo, o que decía antes, moi honrados, traballando para a veciñanza e priorizando tamén. E iso a veces é difícil, porque tens que decir que non, e tens que explicar, pero a xente tamén, cando lle explicas as cousas, entendes. Bueno, iso é importante, porque... Sí, é importante, pero eu creo que a xente, eso, a veces pode costarche, porque é verdade que che digan que non, a naide nos gusta. No, pero bueno. Pero cando se explican as cousas, normalmente, además son cousas obvias, eu creo que entende todo o mundo. Como describirías un pouco a situación que atopaches ti e os teus compañeros cando chegaches ao goberno? Eu describiría como abandono. O sea, o Concello funcionaba porque os concellos funcionan por sí, que funcionar, porque hai funcionarios, claro, hai xente que traballa ali. Funcionarios, os traballadores facían o seu traballo, pero non había dirección. E, bueno, pois un concello, como calquera administración, calquera empresa, ten que ter unha dirección con os obxectivos claros. E iso faltaba, e faltaba tamén, lóxicamente, pois ese hábito de traballar de cara aos obxectivos, porque aquelo, pois cada un iba facendo o seu traballo como día a día. Claro, e non había un plan a futuro, non? Claro, entón eu creo que o máis significativo era eso, a falta de proxecto,
que eu creo que, bueno, que se viu claramente nos últimos anos. Sí. Ya. Bueno, mencionaste que eras mamá de dos nenos pequenos. Que anos teñen? 2 e medio un e 9 outro. Como é a conciliación familiar dentro da política neste caso? A conciliación familiar, eu digo, sempre non existe. Ao final, todo se resume en renunciar. Ou renuncias a unha cousa ou renuncias a outra. Entón, o que pasa é que unha das cousas que aprendín desde o primeiro ano a este tamén é equilibrar. A veces tens que poñer pois, eso, en perspectiva e equilibrar que cousas son urxentes, que cousas son fundamentais e cales son importantes. E a familia é importante, sin dúda. Sí. Bueno, algún momento en especial que che resultase especialmente complicado conciliar? Supoño que contarás con axuda tamén. Sí, a ver, afortunadamente teño rede familiar que me permite, pois eso, facerse cargo dos nenos neste caso, tanto a miña parella como os meus sogros, que son, vamos, un piar fundamental, pero, bueno, sempre é complicado conciliar, sobre todo en determinadas épocas, porque, bueno, pois tens que levar os nenos a actividades, o grande, neste caso, moitas veces tens que atender reunións, por exemplo, o maior, que cando eu cheguei a ser alcaldesa, el tiña 3 anos, eu creo que non ten outro recordo, pero tense papado reunións do Pexón, ten ido a plenos, incluso estando na oposición. Bueno, un buen futuro en la política, se lle gusta. Non o teño claro. O millor ten o efecto contrario. Bueno, oye, nunca se sabe. El xa ten inquietudes políticas, no? En plan de facerse preguntas, eso vémolo nas redes a veces. Sí, ten inquietudes e ten ideas. O outro día fixo unhas eleccións na casa e anduvo comprando votos. Bueno, pues no. Con 9 anos. ven pisando forte, eh? Sí, demasiado forte. Sí. Bueno, noutro tema, és vicepresidenta da Mancomunidade de Concellos da Mariña Lucense. Como valoras ahora mismo a colaboración que existe entre os concellos da zona para impulsar ese turismo? Eu creo que tamén se ten dado un paso importante nos últimos anos a través da Mancomunidade, é algo no que se leva traballando pois eso xa moitos anos, pero bueno, nos últimos, co plan de sostenibilidade turística que está xestionando a Mancomunidade, deronse pasos moi importantes, sobre todo nese sentido de que os concellos sexamos quen de traballar todos a un, de darnos conta que a Mariña é un territorio no seu conxunto e que cada un por separado tampouco podemos facer grandes cousas. Todos temos as nosas peculiaridades, cada un, lóxicamente, pensamos que o noso é o millor, o máis bonito, pero sumamos moito máis xuntos. E eu creo que neso sí que se ten avanzado, e agora mesmo, eso, a nivel turístico, o traballo que se está facendo desde a Mancomunidade, con todos os concellos, eu creo que é, vamos, intachable. Eso che íbamos preguntar, se había coordinación a nivel comarcal, e despois que papel xoga o turismo na Mariña e en Barreiros? Sí, a ver, a coordinación, eso, agora mesmo a Mancomunidade é o ente xestor, por decirlo así, de todo o que se refire a estrategia turística, incluso posta en marcha, pois eso, de determinadas actuacións que se van a ver en todos os concellos, e eu creo que ese é un gran paso. Tamén que nos diferencia pois, de outros territorios que moitas veces pois, xestionan eses plans de sostenibilidade turística repartindo para uns concellos ou para outros equitativamente. Aquí apostouse pois eso, por facer un plan conxunto crendo no territorio. Entón, bueno, eu creo que eso sí que o temos avanzado. E despois, bueno, o turismo na Mariña en xeral, en Barreiros e na costa en particular, pois é innegable a pegada que ten, non? Sí. Cada vez é un destino ao que ven máis xente, no que, pois eso, se convive durante máis tempo con ese turismo, e, bueno, eu creo que aí, díxeno moitas veces, e sigo repetindo, hai que sentarse, parar, reflexionar, e nese sentido eu creo que, bueno, que a Mancomunidade tamén ten avanzado, pero eu creo que temos que ver e poñer tamén unha balanza, non? Pois o que aporta o turismo e como podemos recibir, porque tampouco nos vale de nada chamar que veña xente, e despois cando chegan aquí, pois non ter infraestructuras, non ter servizos, porque ao final é contraproducente. Hai unha xestión moi necesaria que, sí. Encima durante todo o ano. Exacto. Sí, a ver, en Barreiros, por exemplo, temos 3.000 habitantes, 3.100, andamos agora mesmo durante o ano, os datos do ano pasado, bueno, estes que se extraen dos datos móviles de visitantes, en agosto falaban de 18.000 persoas pernoctando.
dadevos conta. Que barbaridade. Claro, Sí, manter sí, os sí, sí. servizos durante todo o ano dimensionados para É unha atender esa barbaridade, cantidade, unha barbaridade. pois, bueno, é complicado. Sí. Sí, sí. Noutras ocasións tamén temos falado dese sentimento mariñán que existe agora, que tampouco é dicir turismo sí, pero tamén os locales gustanos ter as cousas ben perfectas durante todo o ano, que diste, os servizos teñen que estar, pero bueno, tamén hai que ser conscientes de que multiplicamos esa poboación en verano. Pero bueno, cal crees ti que é ese potencial que todavía falta por explorar, por explotar ben na Mariña? Pois mira, eu creo que precisamente ese sentimento, ese sentir, ese chegar aquí e meterte no que é a Mariña, en como vive a xente da Mariña, en como falamos, en como sentimos, porque eu sí que o que teño comprobado é que somos especiais os da Mariña, somos especiais para ben, por suposto, Sí. porque sí que eso, xa só pola forma de falar, Sí. somos especiais, pero é que ademais relacionámonos de xeito distinto de noutros sitios, incluso de Galiza, o sea, somos xente que temos unha idiosincrasia moi particular. E eu creo que eso sí que é un potencial que temos e que a xente tamén hai que explicarlle, porque a xente ten que saber a donde ven, ten que saber que cando ven ás praias de Barreiros, pois non se vai a topar con unha praia urbana na que teñas acceso directo ao mar, que hai mareas, ten que saber ese tipo de Un cousas. beach club. Sí, sí, Claro. Claro, se queres Entón- algo así xa podes irte a ao veciño, ao pobo veciño da Mariña, que telo en Foz fijo, o sea, Claro. ou podes vir arriba de outra cousa. É que eu É creo un que- turismo perfectamente... Sí, eu creo que é importante que a compra. xente que vai a un sitio saiba onde vai e respete tamén o que vai a topar ali. Para quen vai e para quen está, porque senón eso xera conflito. Sí. Bueno, si decimos Barreiros, a todos se nos veñen á cabeza eses maravillosos 8 kilómetros de playa, pero é moito máis que a playa, se surf. Moitísimo máis. Sí. E ademais, mira, nos levamos tamén uns anos insistindo en que as praias son fantásticas para pasear, para tomar o sol e para bañarse, para facer surf, pero tamén son impresionantes se te fixas, por exemplo, nos acantilados, pois para facer turismo xeolóxico, son espazos naturais importantísimos, nos que teñen uns sistemas dunares fantásticos, a min que me encantan os paxariños, é unha zona de repouso de aves, a verdade é que o turismo de natureza en Barreiros ten todo por diante, e despois temos unha zona interior que, vamos, aparte de ser bonita, é productiva. Sí. E aí temos eso, granxas de primeira calidade, temos uns vales preciosos, e eso, e temos a xente que eu estou convencida de que é o mellor que ten Barreiros. Sí, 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 sí. damos fe deso. Sí, sí. É que hai moi poucos sitios nos que podes pois correr ao lado do mar, surfear cun atardecer espectacular, perderte no monte, e observar a cantidade de natureza que hai, porque sí que é verdade que ornitolóxicamente Barreiros é espectacular. Pero bueno, consideras que Barreiros, así un pouco a nivel turismo deportivo, é un paraíso para o turista deportivo que ven buscando ese lugar? Mira, só vendo a cantidade de carreiras populares que se fan no noso concello, xa respóndese sola, porque eso, hai, bueno, agora englobámolas nun circuito no que todos compiten nese circuito, pero hai carreiras, como decías, pola praia, hai carreiras polo monte, hai carreiras á beira do río. Diversificado dunha forma o turismo deportivo en E ademais eu Barreiros. creo que é un turismo moi sano, non? Vamos, Sí. nunca mellor Sí, sí, sí. dito, porque O mellor, vamos. desde logo. Pero eso non só para o tema de carreiras, podes facer as rutas en bicicleta, podes facer sendeirismo, é que témolo todo. De todo, de todo. Pois sí. Paraíso. E volvendo a un tema non tan bonito, como mariña, que che preocupa actualmente da situación na Mariña? A ver, preocúpame varias cousas. Sí. Preocúpame a sanidade, eu creo que é un tema que lle preocupa a todo o mundo, os que vivimos na Mariña, usamos a sanidade, Sí. que somos todos, vemos cal é a situación, e eu creo que é preocupante a evolución que está tendo, sobre todo desde que deixamos de ter área sanitaria propia, porque vemos como, sí, hai obras e amplíanse espacios, pero a realidade é que os servicios cada vez son menos e temos máis desplazamentos a Lugo. Eu creo que iso é unha preocupación xeral, real, porque se non tes servicios non podes estar dicindo que queres fomentar un territorio se despois hai xente que vive nese territorio non ten servicios. Entón, Sí. eu creo que iso é a preocupación xeral.
Despois, a nivel emprego, vimos de vivir uns anos tamén pois complicados, con moitos peches de empresas, sin un plan de acción para sustituir eses peches de empresa, e, bueno, pois é o mesmo que antes, non? Se a xente non ten onde traballar, non pode vivir nun territorio. E despois hai unha preocupación que é relativamente recente, pero é o tema da vivenda. Que eu creo, claro, eu creo que aí non se nos escapa a ninguén, que é unha desas cuestións que temos que poñer en riba da mesa, nas que hai que convivir co tema turístico, pero non podemos estar dando carta blanca que todo se utilice para vivendas de uso turístico, cando a xente, mesmo a que quere traballar no sector turístico, non ten onde vivir. Pois sí. E todas esas cuestións, se as pasamos a Barreiros, como as ves? Porque vemos que, por exemplo, no verán que hai tantísima población, a nivel sanitario tamén, bueno, non é nada beneficioso, despois no tema da vivenda o mismo. É que eu creo que as tres cuestións poden trasladarse a Barreiros perfectamente. O mellor menos a do emprego, porque a verdade é que temos un polígono industrial moi vivo, moi dinámico, e de momento pois sí que hai esa actividade económica, bueno, pois que se está mantendo. Temos un sector productivo gandeiro aínda moi potente, no que tamén se dá bastante traballo, pero calquera das outras cuestións, tanto a nivel sanitario como a nivel de vivenda, sin dúbida, agora mesmo eu incluso poñería a vivenda por diante no caso de Barreiros. Sí que é verdade que en verán o centro de saúde está absolutamente saturado, non hai, quitaron nos últimos anos o médico ou médica de reforzo que había para as persoas desplazadas, co cal, pois eso. Encima é unha etapa na que a xente colle vacacións. Claro, non se sustitúen as vacacións, a matrona que había que se xubilou tampouco se sustituiu, pediatría témolo 2 días á semana. Bueno, é complicado. Hai que atopar ese equilibrio de vivir do turismo co turismo. Efectivamente, eu creo que esa é a clave. E apoiar a sanidade. Exacto, sí. Bueno, vamos a alexarnos destes temas. Vamos irnos agora ás redes sociais. Vimos que ti utilizas as redes un pouco como comunicación política. Sí e non. Mira, eu as miñas redes sociais son miñas, quero decir, son de Ana Hermida, que diría. Eu utilizoas para plasmar aí as cousas que me preocupan ou que me alegran ou que considero que poden ter algún interese para que nas mire, que tampouco sei hasta que punto. Non, pero ao final o obxectivo das redes... Pero, claro, comparto que é un pouco a miña vida. Entón, eso ten cuestións máis persoais, teño tamén cuestións políticas porque forman parte da miña vida. Teño cuestións tamén do meu traballo, se lle pode chamar así. Entón, bueno, compaxino un pouco, pero tampouco as uso, como digo eu uso moito como tableiro de anuncios. Non me gusta reproducir as redes do Concello, para iso xa están as redes do Concello, que son as que dan información. As miñas redes son outra cousa. Eu creo que é unha forma de comunicarte coa xente e tamén de que coñezan un pouco o que hai detrás. É o objetivo das redes, mostrar unha realidade o mellor que se poida, neste caso, pois... A realidade ás veces... Bueno, pero son as túas ideas disfrazada, a veces. Sí, porque as cousas malas tampouco as poño. Sí, pero son as túas ideas, son os teus pensamentos, é o que ti queres compartir nas túas redes sociais. Efectivamente. É un uso lóxico e perfecto. Non sei se é perfecto, pero sí. O que consideres ti que está ben nas redes... Era como as compartir, o sea, como os utilizaba antes de ser alcaldesa e é como as sigo utilizando agora, porque neso sí que eu sigo sendo... Bueno, se che funcionou... Non sei se funcionaron as redes, pero bueno, aí estamos. O caso é, claro, estar contento co uso que lles das, tamén. Sí, e sobre todo eso, ser consciente de a donde podes chegar e do control que podes ter tamén sobre o que poses. Por exemplo, co tema dos nenos... Eso che íbamos preguntar, como Mai, que opinas sobre a exposición dos menores en redes? A ver, eu son moi cautelosa con eso, de feito... intento non compartir imaxes nas que se lles vexa a cara, incluso, bueno, tampouco moitas das outras, porque eu creo que a día de hoxe, polo menos a miña xeración, non sei se a que ven detrás está máis preparada, pero eu non teño coñecemento suficiente para ter o control, eu creo que ninguén a día de hoxe, sobre o que compartes nas redes, e ao final os menores, aínda que sexan menores, son persoas. E eles estás creando aí unha identidade digital
que nunca vas a que non é poder borrar. necesaria na sociedade. Efectivamente. Entonces, bueno, sí que todos a veces, pois, eso, apetecenos compartir. Eu acórdome cando nacera Bruno, primeiro, claro, eu tiña unhas ganas de compartir unha foto del, Xa. o guapo que era, Claro. pero non porque, bueno, creo que parte da responsabilidade das familias tamén é coidar esa exposición. Sí, a día de hoy esa exposición témola en todo, pero neste caso cos nenos, ti agora de publicar non publicas nada sobre eles, pero a nivel política, consideras que cara ao futuro poden ter unha forza, porque a día de hoy as redes son, como canle de comunicación, son o que está a orde do día. A nivel persoal, ti consideras que poderías chegar a utilizalas un pouco máis como comunicación política? Pois, ao mellor sí, porque, a ver, o uso das redes sociais evoluciona tan rápido e é tan impactante e agora iso, a comunicación móvese en horas, o sea, o que agora é noticia, daqui a 2 horas, pois ao mellor xa non é, xa pasou e acabouse. E é verdad que as redes sociais danche esa inmediatez que non che dan outros medios. Eu creo que, a ver, comunicación política, obviamente, coas redes sociais faise e é unha ferramenta, ademais, para chegar moitas veces a sectores que non chegas con outros medios. Sí, eu creo que se pode facer. Agora, utilizar os perfis persoais para eso, claro, eu non sei, ao mellor daqui a uns anos me vexo... Claro, é que é moi personal, en plan, cada un... Véxolo a nivel perfil político, pode existir a Ana Hermida en redes sociais política, e pode existir tamén a Ana co seu perfil persoal privado, que tamén o político teria que xestionar alguén porque non dou abasto a eso. Sí, a ver, é que dá traballo tamén. Mucho, porque... dá traballo. Sí, E, mira, eu últimamente as redes sociais utilizo as menos entre aspas, entro, publico, miro os stories de Instagram así por cotillar un pouco e pouco máis, porque tamén hai moito barullo, chega un momento no que tamén che pode hasta xerar malestar, sabes? Ves determinadas cousas, entón, por saúde mental. Sí, que o problema tamén non está solo en no que compartimos, senón tamén no que consumes. Sí. Bueno, imos cambiar un pouco agora de rexistro de tema. Sabemos que che gusta un pouco bastante o baloncesto. De que equipo eres? Home, do Breogán. Non, esa pregunta non ten outra resposta. Bueno, podía ser Obradoiro, Breogán... No. Bueno, aí... Non, do Breogán. Sí. Hai conflicto. Non vamos a entrar en temas espiñosos. Bueno, gustache moito viaxar. Gústame moito. Algún lugar que che marcase especialmente? Eu creo que cada lugar é especial. Gústame moito Praga. É unha cidade, non sei, moi de conto. Fun varias veces. Fun xa tamén con Bruno. Tamén lle gustou, claro, que como non lle vai gustar Praga. E volvería, vamos, todos os meses de semanas e puidera. Pero bueno, a última viaxe que fixemos, que foi a Londres, o sea, claro, é que Berlín, cando estuve en Berlín, é que calquera, sí. E cal é o próximo? O próximo, vámonos ir de fin de semana a Xixón, bueno, eso non conta. Un viaxe tamén. Sí. Pero bueno, o seguinte vai ser de praia. Sempre intentamos equilibrar e facer un viaxe así un pouco máis de visita, cidade e tal, e outro destes de non facer nada. É un destino así soñado que digas tú, encantaríame ir a... Encantaríame ir a Rusia. Pero... Hai que esperar un pouco. Sí, correcto. Sí, non é o momento. Non é o momento. Correcto. Sí. Moi ben, pois que guai. Un pouco no teu día a día, que é o que máis te axuda a desconectar? Es dicir, pasando do teu traballo como alcaldesa, familia, que é o que Ana Hermida fai para desconectar un pouquiño? Mira, agora mesmo, neste momento, se me preguntaras fai uns meses, ao mellor se contestaba outra cousa, pero agora mesmo é facer deporte. Eso, tuve aí unha reconexión mental importante e volvín a entrenar, entre aspas, que non estou entrenando para nada, pero sí a facer deporte, e son eses momentos, esa hora que estou eu soa, que fago o que a mí me gusta, e no que además despois saes con enerxía e sinteste de maravilla. Pois sí. E bueno, contanos como é un día normal a túa vida. Non sei se haberá días normais na miña. Sí, normal, o máis normal que poda. Sí.
Bueno, é que cada día tamén eu improviso moito, a verdade é que son un pouco... Son organizada, pero son un pouco desorganizada ao mesmo tempo. Dentro do orden sempre teñen que haber un pequeno desorden. Sí, para que o resto non seipan Exacto. como vai ser. Pero bueno, eu levántome cedo, ás 6:30 da mañá, entreno, non todos os días, pero desperto os nenos, bueno, antes de despertar os nenos, fago algunhas xestións, isto de mandar mensaxes, contestar Sí. correos, este tipo de cousas. Desperto os nenos e levo ao cole, porque eso sí que foi algo que non facía e foi unha das cousas nas que dixen isto vou facelo, e despois vou para o concello, unha vez que teño deixados os nenos, e aí, pois, bueno, xa depende. Hai días nos que fas moitísimo, e hai outros días nos que tamén fas moitísimo, pero che parece que fas moito menos. Porque tes moitos actos, normalmente. Non é... O que máis me ocupa non é os actos públicos, pero sí que, bueno, ao ser un concello tan grande, sí que tes que, pois, moitas veces revisar traballos ou planificalos, para eso tes que percorrer o concello. Entón, eu eso intento facelo antes de entrar no concello, porque unha vez que entro ali no edificio, é dificilísimo salir, porque sempre vas ter cousas, sempre vai chegar xente, entón, se teño que facer algo, intento facelo xa, según deixo os nenos, fago o recorrido, e despois entre a xente que vai a falar contigo, si tes que ter reunións con, bueno, pues con algún traballador ou citas que podes ter, eso, xente que che chega, porque, bueno, nosotros ali traballamos no caso da alcaldía sin cita, quero dicir, si que dou citas, si alguén as pide, sobre todo para poder eu organizar a xenda, pero se alguén chega e estou ali, obviamente, Claro, pois aténdelo. Sí, sí. Entón, bueno, as mañás son así un pouco de barullo, non? Entre teléfono, tal, e despois polas tardes, pois depende un pouco, aí é cando máis actos tes, tamén aproveitas para facer reunións, pois, co equipo de goberno, ou, pois, eso, reunións de outro tipo, do bloque, de asociacións nas que participas, ese tipo de cousas. E, bueno, cando podo, levo o neno a actividades, que intento leválo eu, porque tampouco, bueno, a miña parella polo seu horario de traballo non pode facelo, e chegamos á noite así a trompicóns e deitámonos cando podemos. Non parar. Sí, activo sempre. Moi ben. Mira, falábamos ao inicio do momento no que fuches alcaldesa e non te lo creías, non lo creías. Era que a Ana mentalmente no tenías ese velo de son alcaldesa de Barreiros. Agora mesmo bueno, a saúde mental sempre tivo moita importancia, pero agora mesmo estamos como visibilizando un pouco máis esa preocupación pola saúde mental. Como te coidas mentalmente nun cargo como este? É difícil, é moi difícil. De feito, ese paso de verte nese posto, nesa cúspide da pirámide, porque ao final eres a cúspide, estar en exposición pública permanente, porque fagas o que fagas, faga o que faga o Concello, vai ser sempre a alcaldesa, neste caso, que moitas veces está na túa man e outras non, pero va a ser sempre o obxecto de crítica e tamén de vanagloria, se hai. É complicado, sobre todo porque, bueno, eu sou unha persoa moi exixente tamén comigo mesma, e normalmente pois gústame que cando hai críticas ou cando hai aportacións que esteñan fundamentadas, e claro, obviamente, neste mundo pois non sempre son así. Entón, ser capaz de apartar o ruído e decir, bueno, pois estou facendo isto porque é o que hai que facer, é no que creo, é complicado. Sí. De feito, bueno, eu pasei momentos complicados, non tiña as ferramentas para poder afrontalas e sí que tiven que, bueno, pois acudir a profesionais que me axudaran de algún xeito a xestionalo. E algún consello para xestionar esas críticas? Mira, eu agora mesmo o que diría é, polo menos eu é o que me aplico, estar convencida do que fas. Eu sempre actuei, pois eso, por convencemento, sempre intentei facer as cousas porque cría que era o millor, eso unhas veces equivocareime e outras non, pero sobre todo estar contenta contigo mesma e creer no que fas. E con eso é máis fácil, porque, bueno, se ti crees no que estás facendo, sempre vas poder defender
esa posición e asumir tamén as críticas que, obviamente, pois, moitas veces naide ten a razón absoluta e eu, desde logo, non a teño. Entón, eu creo que eso, o fundamental é actuar con convicción e convencerte a ti mesma. Pois sí. Bueno, é que agora mesmo, pedindo axuda aos profesionais convincentes, iniciando unha terapia, un proceso de sanación ou mellora, está super mal visto el ir á terapia. Pois eu penso que cada vez está mellor visto. Ese é o... Sí, sí, sí. É o tema, é dicir, eu considero que eu, personalmente, indo a terapia, podo estar moito mellor e Claro. non considero que sexa algo Sin dúbida. do que hai que avergonzarse. Sin dúbida. A ver, eu sempre o digo, cando che doi un pé ou a espalda, Vas ao médico. pois vas ao médico ou ao fisio, pois cando o teu cerebro non é capaz de procesar, tamén tes que ir a unha persoa que seipa darche as ferramentas, Exacto. porque ninguén as ten. E eu creo que cada vez empeza a normalizarse máis, tamén é verdade que cada vez, claro, vivimos nunha sociedade máis complexa de xestionar, por eso Sí. tamén cada vez se visualiza máis estas situacións. Sí. E, bueno, eu creo que, afortunadamente, todo o mundo é consciente de que, bueno, pues existe esas dinámicas creadas e veo con máis normalidade, pero sí que é verdade que aínda existe aí un, bueno, pues, como unha pequena resquemor a pedir axuda. Tamén, Pero iso ao mellor, tamén ven moi de atrás. era o sí. que iba a decir. Porque ahora as nosas xeracións e tal É xa... diferente. Sí, era o que iba a decir, que moitas veces educáronnos en ser fortes, en non amosarnos débiles, en que si te sentías... Non chores, Xa, que... Claro, sí. E agora chora, que chora, nena, que ven moi ben. Claro. Mañá valo ver mellor. Ai, sí. E é verdade. Sí. Tal cual. A mí faime moi ben Unha dormir. choradita a tempo... Sí, sí, nunca e está de dormir. máis. Ao día Sí, seguinte sí. ves as cousas de outra Sí, forma. sí, sí. Bueno, cal dirías que foi o consello máis raro e útil no mundo da política que che deron? Máis raro non o sei. O máis útil deu-me unha persoa, además unha persoa de aquí de Ribadeo, Iba a preguntar quen foi tamén, así que se queres xa comenzar. foi Xavier Campos. Fai moitos anos, estaba no instituto, nun café que tomamos no Cantón. Mira que eu teño unha memoria bastante selectiva, acórdome de poucas cousas, reseteo moi a menudo, pero acórdome, eso, estábamos tomando un café no Cantón, eu empezaba eso, pues, a tomar un pouco de contacto cos CAE daquel, os comités abertos de estudantes. Debía estar pues, no último ano de instituto, ou máis ou menos, e díxome, cando te veas fora, aproveito, fai política ali, pero mira sempre as cousas desde Barreiros. E creo que foi moi útil, porque sí que che axuda a centrarte, recordo sempre, e sí que foi moi útil, porque a veces pues, estás en Santiago, eu estudiei en Santiago, claro, Santiago é outro mundo. Claro, non. Sí. Ali das, como digo eu, das unha patada a unha pedra salche un nacionalista, entre aspas, pero atópalo. Eso en Barreiros non pasa. Non, Non en pasaba. Barreiros pasa menos. Sí, sí. Bueno, se puideses cambiar unha cousa de raíz na política, que sería? Si puidera cambiar unha cousa de raíz. Pois mira, cambiaría... Eu sei que non sei como explicarlo, porque iba a decir, faría un test inicial, pero eso sona un pouco nazi. Cambiaría que as persoas que participen en política o fixeran sempre por ideoloxía, por creencia. Dame igual por que ideoloxía, pero que defenderan eso, que defenden crendo que é o millor para o que sexa, para o Estado, para o seu concello, e que non viñeran á política a medrar persoalmente, a facerse ricos ou a conseguir outro tipo de cuestións. Eu creo que eso sería moi bon para todos. Pois moi interesante a reflexión, a verdad. Pues sí, la verdad que sí. Como te gustaría ver Barreiros dentro de 10 anos, es decir, no 2035? Como ves o Barreiros dese momento? 35, estaba calculando cantos anos tería eu. Mira, gustaríame ver un Barreiros pois dinámico, gustaríame velo con un polígono máis grande, con esa terceira fase tan ansiada funcionando, e funcionando como está facendo agora. Gustaríame ver un Barreiros no que a xente vivira e tuvera sitios donde reunirse, que tuvera non locales, sino en espacios urbanos, entre aspas, nos que xuntarse, e que houbera vida, pois eso, que se seguiran facendo actividades nos locais das parroquias, como se están facendo, e sobre todo,
gustaríame que se mantuvese, que xa está un pouco perdido, pero que se mantuvese esa relación veciñal que sempre nos caracterizou, sigue manténdose un pouco nas parroquias do interior, na costa cada vez menos, no que se facía a pobo, no que todo o mundo iba á casa de un veciño a tomar o café e outro despois daballe esas galletas. Gustaríame ver iso. Si, a verdade que co paso do tempo esas cousiñas, por desgracia, é o que distí na costa xa se está perdendo, pero no interior todavía existe máis esa unión de pobo. Sí, Pero bueno, que se ve desde fora é que Barreiros é Barreiros, un pobo moi unido. En San Miguel, San Cosme, as parroquias tamén de dentro. Sí que hai aínda un sentimento barreirense, por decirlo así, forte. Sí que eu creo que eso, o orgullo de ser de Barreiros estamos recuperando, por decirlo así. Houve unha época na que ser Barreiros era, pois eso, todo praia, estábamos moi orgullosos das nosas bandeiras azuis, todo eso é verdade que tuvo uns anos baixos, pero sí que se está, de algún xeito, pois eso, amosando orgullo de concello, orgullo de pobo. E eu creo que eso é moi bo, sobre todo tamén para fortalecernos a nós, autocoidado, que se dice, non? Pois sí. E, bueno, volvendo ao BNG, que significa para ti gobernar dende o teu partido? Mira, eu, o que vos decía antes, eu entrei a participar en política porque cría no que estaba defendendo. Para min estar no BNG é creer que o que defende o BNG é o mellor para o meu concello. E estou convencida deso, senón non o faría. Entón, poder demostrar que as políticas que pon en marcha o Bloque, que o que defende o Bloque, ten un impacto positivo nas veciñas e os veciños de Barreiros, que a veces, claro, cando se fala de política, de ideoloxía, todos tendemos a pensar que eso queda moi lonxe, que son rollos que hai, non sei, no Congreso, pero ao final nas pequenas cousas tamén se aplica a ideoloxía. E é verdade que nos concellos pois temos unha capacidade limitada, pero non é o mesmo, pois eso, gobernar para a xente que gobernar para un mesmo. Exacto. Sí. Falando un pouco, dentro do nacionalismo temos a lingua galega, que é maravillosa, pero como ves ti a percepción da lingua no cambio xeracional? Es dicir, como crees ti que percibe a xente nova a lingua galega? Mira, eu creo que os galegos estamos moi orgullosos de ter unha lingua, e a xente nova tamén. Eu creo que sí que sentimos orgullo do galego. Que pasa? Que en Galiza houve moitos anos no que, bueno, pois nos estuveron dicindo que o noso non valía, que éramos menos, que para que queres aprender galego se te vas ter que ir fora, fixadevos a mentalidade, non? Xa nos preparaban para ir fora. Entón, claro, hai un sistema lingüístico que non axuda a fortalecer a lingua, non? Ademais, eu creo que agora mesmo, no ensino, tampouco se están facendo as cousas como deberían facerse. Se queres estudar matemáticas, tens que facelo en castelán, porque o galego non vale para sumar e restar, ou para contar. Altera o factor dos produtos. E despois hai unha cuestión que eu creo que, na miña xeración, na vosa non sei, que sodes máis novas, pero que foi fundamental para normalizar e para ter ese orgullo, que foi o xabarín. Sí. E iso perdeuse completamente. Agora mesmo o contido infantil en galego é casi inexistente. Tes unha conciencia moi clara, ou senón os meus nenos non ven debuxos en galego. Entón, creo que eso, sí que queremos a nosa lingua, queremos o noso país. De feito, eu estou convencida que a xente de Galicia quere moito este país e estamos orgullosos dos nosos produtos, pero dai a dar o paso da defensa, pois, creo que é máis complicado. Sí, é algo bastante complexo, pero teño que dicir que agora mesmo en Netflix, en Prime Video, en algunha plataforma máis, hai bastantes series dobladas ao galego. Sí. E películas que diste isto, como vai estar isto en galego, en versión original tamén. Feitas en Galicia. Bueno, oye, pouco a pouco, xa aparece o galego en Netflix. Sí, a ver, o tema de eso, do contido digital, do contido das plataformas, é fundamental. E aí está claro que ou hai un goberno que aposte por iso, ou non se vai facer. Se vamos a falar de termos monetarios exclusivamente, pois, obviamente,
non competimos en igualdade de condicións. Creo que tamén hai que explorar outros ámbitos, non? A lusofonía, por exemplo, pois que é un camiño que poderíamos ter aí aberto e que poderíamos aproveitar, pero claro, para iso hai que ter vontade política e ideoloxía sí, tamén. Bueno, pois pasamos ao último tramo do podcast. Imos coa ronda rápida de preguntas para contestar de forma breve. A ver se Non darlle, consigo. sí, non darlle moitas voltas. Bueno, un recuncho secreto de Barreiros que che encante. Que vayas Se é secreto non podo decir, Sí, bueno, un recuncho que vayas desconectar. Mira, en algún momento ia á roda, pero agora que medraron os eucaliptos xa non se ve o mar. Co cal é máis difícil, así que o que fago é botarme a andar, sobre todo hacia o monte, porque é moito máis tranquilo. Co cal, botome a andar, cascos, cando quedo absolutamente sola, saco os cascos e escuitas o resto. Sabendo o que sabes agora, que fixeches na oposición que a día de hoxe non farías? Nada, eu creo que faría todo o que fixemos porque estábamos convencidos de que era necesario facelo e eu creo que, bueno, só hai que ver a situación na que estamos agora para saber que efectivamente a oposición fixo ben, cos seus erros, pero ben. Con que político te irías de cañas? Home, de cañas, podería irme casi con calquera. Iríame con Óscar Puente, que creo que é unha persona que ten que contar. Con quen non te irías? Con Abascal, por exemplo. Bueno, E a quen invitarías a un partido de Breogán? Con quen dirías tú con este pueblo pasar ben? Con un político. Bueno, político que queiras. Non sei con quen. Bueno, outra persona. Sí, quen queiras. Non sei a quen invitaría a un partido do Breogán, invitaría a... Que difícil esta pregunta, bueno, non? pues, a que alcalde mariñán ou alcaldesa Obligarías a ir a... Ven a ver un partido do Breogán, que non lo podes perder. Mira, invitaría ao alcalde do Vicedo, que eu creo que é unha persona divertida. Suso, A Suso. sí. Bueno, Resu ou Osa do Mar? Bueno, Resu, pero porque Osa do Mar aínda non fun nunca. Bueno, este ano podes ir, non pasa nada. Que superpoder che gustaría ter para aplicar na xestión municipal? A invisibilidade. Para, en algún momento, que necesitas calma, Eso. desaparecer. Praia favorita? As Cabanas, que aí entre Fontela e Longa era un espacio moi bonito. Festa ou tradición que nunca te perdes? É dicir, nunca falto a isto. O San Caetano, a festa da tortilla en Celeiro. Un sabor que che lembra Barreiros? A tortilla do San Caetano. Es máis de café ou té? Café. Eres supersticiosa? Non, pero bueno, tampouco fai mal protexerse a veces. Eso. Os galegos somos moi de meigas fora e todo eso. Sí, é de... Isto non che fai mal. Eso. Un libro que recomendes sempre o que digas ti, este tenlo que ler todo o mundo? La historia interminable. Que música escoitas cando queres desconectar? Depende do estado de ánimo, son super ecléctica, de feito o meu reproductor a veces volvese tolo porque atopas desde Korn hasta La Potra Salvaje. Oli! Sí. Bueno, que eso sempre que levas contigo, sempre, que non pode faltar, Ana non sale de casa sen isto. O móvil. Algo que te emociona? Os meus fillos. Bueno, un destino soñado que xa o falamos. Rusia. Estaría ben. E outro que non sería... Que podamos ir o ano que ven, por exemplo. Que organicemos un viaxe e digamos, Ana, imos a... Nova York. Nova York. E no día a día, cidade ou natureza? Sendo de Barreiros, está como algo claro. Sí, eu prefiro a natureza. Pero bueno, pasar unha temporada na cidade tampouco me disguste, sin traballar. Eso. Un plan perfecto para un domingo libre? Estar na casa. Pontón ou no a presas? Eu creo que se lle faz esa pregunta no a presas, contesta que Ana Pontón. Bueno, ben contestado. E bueno, poderías ter unha parella de dereitas? Non podería. Podería compartir momentos e amizade con persoas de dereitas, pero parella non, porque, bueno, eu non me imagino educar os meus fillos cunha persoa que teña outros principios, outros valores,
ou incluso eso, momentos nos que, non sei, por circunstancias, vexas que esa persoa reacciona de determinado xeito, pois, entre persoas inmigrantes, homosexuais... Sí. Non levaría ben. Xa. Bueno, ahora sí, terminouse o podcast. En que momento te quedarías aquí e agora? Home, quedarme para toda a vida non, pero aquí agora estou moi cómoda. Pero que ese momento que diste ao largo da túa vida, quédome aquí e agora, non me movo de aí. Quedaríame de vacacións coa miña familia, en calquera lugar, pero a poder ser nun hotel todo incluído, que cho dan todo feito, e vivindo como unha princesa. Por suposto Pois mira que sí. ben. La verdad que sí. Bueno, pues, moitísimas gracias por vir. Nada, gracias a vos por convidarme. Trouxemos unhas cousiñas A ver. de Barreiros. A ver Bien. que trouxeches por aí. Non son supersticiosas, que vaya por diante, Bueno, pero, mirade, isto son ollomaus. Oh, Traigo vos para todos, para que vos protexan. Bueno, atópanse nas playas de Barreiros, Sí. sobre todo en Coto. Sí, sí. Isto protéxevos, vai vos dar boa sorte, así que podes repartilos. Que Isto guai. para sí, vos. eso... Hombre, Ahora, sí, nada máis te nada máis miras. a ir. Eu traigo un Sí. aquí mini metido aquí, Que Que chulos. guai. así que colled idea. Que guai, Sí, que sí. guai, sí, sí. E bueno, despois traigo vos dúas cousas que tamén identifican Barreiros por si tedes fame. Este é un carolón, O carolón, que é o sí, postre que se fai na superrico. pastelería Obradoiro de Barreiros, fantástico. Non sei se marida ben ou non, pero traigo vos cervexas augasantas. Facemos que marido, non Esta, pasa nada. en concreto, que é a San Estevo, que é feita con Sí. auga da fervenza de Santo Estevo. Que guai. Así que nada, disfrutadio e que vos aproveito. Non vai durar moito. No. Jo, pues muchísimas gracias. Moitas gracias. Moitas Vosotros. Veñen frías as cervezas, Sí. Bueno, eso é unha indirecta. Perfecto. Abrímolas xa ahora. Sí. Así que para vos, Pues muchísimas gracias, Ana. Eso, moitas gracias, foi un placer terte por aquí. o placer foi meu, de verdade. Estuve moi cómoda e fantástico. Pois hasta a siguiente, hasta a próxima. Cando entonces. queirades. Vale, pois moi ben.